Nova xornada radiovisual da Asociación Cultural Ponte nas Ondas para tecer pontes entre Galicia e Portugal. Alumnado de 86 colexios e de 50 concellos distintos participaron na programación que se retransmitiu en directo en algunhas radios municipais como a da Estrada ou a de Tui. Benvidos e benvidas ao programa da radio do López Ferreiro. Os alumnos do López Ferreiro en Santiago foron os primeiros en sentarse diante do micrófono. Fixeron un magazín con reportaxes, con entrevistas e cun obxectivo claro. Fomentar o uso da nosa lingua, poñelo en valor entre os nenos e as nenas. Nos seus xestos vemos que traían ben aprendido como se fai un programa de radio. Temos que falar despacio, vocalizar ben. Eran bastantes nervios hoxe, o mellor que nos trabucamos un pouco, pero eu creo que seo moi ben. Saiu ben e saíron contentos. Foi moi divertido, gustoume moito. É unha experiencia inolvidable. Te quedas en shock. Algúns, como Rosalía, veñen de atopar a súa vocación. Me vino a aspiración. A José Manuel pasoulle. Decidiu estudar xornalismo despois de participar nunha maratón de Ponte nas Ondas. E foi aquí en Ponte nas Ondas onde descubrín a vocación e haberá tantas e tantas nenos que tamén o fagan hoxe, que os estén aquí, que dentro duns anos volvan a esta facultade a estudar xornalismo. Polos estudos da Facultade de Comunicación da USC pasaron hoxe alumnos de 9 colexios. En total participaron 86 centros en distintos puntos de Galicia e Portugal. En Vimianzo, unha tecedeira ensinou o seu oficio. En Viana do Castelo tiveron demostración de bordados. O ponto festón, ponto cheio. Tradición, teatro, música... O modelo de Ponte nas Ondas foi recoñecido pola UNESCO. Escolliuno como exemplo para a plataforma de boas prácticas do patrimonio cultural inmaterial que se vai presentar este ano en China.